Os viñedos entran na etapa máis importante para as adegas, a da vendima. Despois dun ciclo vital, os viticultores comezan a recoller os froitos do traballo de todo un ano. Os viñedos do Salnés atoparánse dende hoxe con moitos cortadores recollendo a uva albariña. A vendima finalmente adiantouse para evitar a previsión de choivas. Pois estamos entrando un pelín antes, non? Tendo unha uva cun grado un pouco máis baixo, porque si é certo que o ciclo da maduración se está desarrollando bastante ben, o que pasa que vai lento debido ás condicións que temos climáticas. Entonces, bueno, preferimos entrar con unha uva un pouco máis baixa de grado, en torno aos 12, 12,2, pero necesitamos sacar a uva sin que teña focos de botrite. Despois dun ano de moitos coidados nos viñedos, a previsión final é que a colleita sexa abundante de calidade e cantidade. Este é un momento final que estamos esperando todos porque queremos unha uva de moi boa calidade e cantidade, non? A parte este ano preséntase con moita uva, entonces queremos levala toda para a bodega. Por iso, as adegas necesitan contratar a moito persoal. Nunha finca como a de Lobeira poden traballar ata 92 persoas por día. Facemos equipos de 24 personas e o que facemos é poñémolos no lineo por parexas, vale, para que non quede uva atrás. Temos controladores por cada equipo de 24 e despois temos 2 coordinadores que coordinan os controladores. É un pouco como unha rede, non? Unha pirámide que fai que todo, bueno, que todos os traballos estén ben organizados e que terminemos en tempo. Todos os traballadores contan cos materiais necesarios para garantir a súa seguridade. Ademais, as adegas tamén se adaptan ás normativas sanitarias, con tomas de temperatura nas entradas, quendas de entrada e saída e distancia de separación entre os traballadores. Se todo avanza segundo o previsto, as adegas estiman rematar a vendima en 5 días.